O BNG é fan do comercio local porque permite crear moito emprego no noso país, porque é un emprego que non se deslocaliza, porque é unha fonte de riqueza, de actividade económica e un sinal de dinamismo das nosas vilas e cidades. Só nos últimos 5 anos en Galiza pecharon 3.500 establecementos comerciais, pero pese a esa crise que viña arrastrando, a día de hoxe sigue significando o 13% do emprego no noso país e o 14% do Produto Interior Bruto galego. Un dos ámbitos o que máis afectou esta crise do COVID-19 estiveron durante estes últimos meses pechados, sin ingresos, sin un apoio suficiente e desde logo desde o BNG creemos que hai que facer unha aposta estratégica en defensa do comercio local. Propoñemos unha axuda de 2.000 euros para as persoas autónomas, especialmente para aquelas que teñen un comercio que lles poda axudar nun momento tan difícil. A medio prazo, nos entendemos que hai dúas medidas que son moi importantes. A primeira delas é que se necesita unha lei de comercio galego que free a invasión competencial que estamos vivindo nos últimos tempos e que aposte porque desde Galiza teñamos capacidade para poder regular horarios, para poder regular rebaixas, para poder regular todo o que ten que ver co comercio no noso país.